deste ceo invernal, outros sinais, para unha metamorfose regresiva, pois xa rebulle o lume en 12 ollos, e hai unha sombra 6 onde eran 5. A neve en Monforte, fumadora de opio, é a nai de siluetas furtivas. É saludo o perigo que brilla na face escura dos teus soños, a ver que nas veas a baba fatal. É triste non dorme no fondo dos ollos, medrando no reflexo eterno dos corpos afogados profecías. Cando baño na valla destas artes, no sangue do outro drama que se acolle no refuxo da tua arte máis lene, como a unha man esférica que acepta. Eu son un deus sensual, e cando cae o sol, frustigo a beleza no mesmo cabalo. O certo é que teño a impresión, ás veces, que se fai máis patente cada día de que, pese as evidencias en contra, debín morrer daquela. Estou vivindo un soño repetido nas noites dos que me seguen querendo. A man dereita, a dereita do corpo. A man esquerda, a esquerda, en plenas facultades. Teño a cabeza no centro do mundo e voulle cambiando os argumentos dos meus soños, escasos e prudentes.